Moi bo día, moitísimas gracias aos medios de comunicación por vir hoxe a esta convocatoria de concentración. Hoxe é o pistoletazo de salida do inicio das movilizacións nesta de hoxe, na Ribeira Sacra. Levamos tempo tratando de dialogar, de pedir, de exigir a quen ten as competencias e a responsabilidade de dar solucións, que non é outro que a Xunta de Galicia, a Consellería do Medio Rural. Non nos poden tachar, por lo tanto, de non dialogantes, porque é moito o tempo que levamos pedindo solucións. Tuvemos paciencia e esperamos. Había un bon momento para darlle saída ao problema inmediato, a un problema que temos en riba da mesa nestes momentos, que é que non quede ni un só kilo de uvas sin recoller e que se pague a precios dignos. Esa é a primeira cuestión e a fundamental en este momento. A 15 días apenas de empezar a vendimia, ao forte da vendimia, as solucións que pon, os mecanismos que pon a Consellería do Medio Rural non son só tibios e insuficientes, sino que non sirven para darlle saída e solución ao problema que vive a Ribeira Sacra. E non podemos olvidar que é unha denominación que está ligada a unha produción de calidade. 6 millóns de kilos de uva non poden ter un problema dentro dun país de cara ao consumo, aínda que sexa certo que hai un cambio de hábito e que se consume menos tinto e máis caro. Pero estamos falando dunha denominación vital para a comarca, para a provincia e para o país. Por lo tanto, ten que haber solucións que vayan encaminhadas, en primeiro lugar, a dar unha solución de forma inmediata a que non haxa ningún solo kilo de uva sin recollar a precios dignos. E, en segundo lugar, falamos de que hai un problema estructural, fruto dos cambios que se já están producindo no mercado. Por lo tanto, que queremos é que se convoque unha comisión de seguimento, que se poña en marcha unha comisión entre todas as partes do Consello Regulador, adegas, produtores, o propio Consello e a Xunta de Galicia, lle demos unha solución a ese problema estructural que temos a largo plazo. Por lo tanto, modificar os criterios da axuda, activar mecanismos para evitar que sexa unha catástrofe e que se produzca unha situación irreversible, porque non podemos olvidar que si nesta vendimia queda uva sin recoller, queda uva sin comercializar, o que vai a suceder é que desaparecen viticultores e explotacións. E iso está completamente reñido e incompatible co que estamos traballando para que se declare patrimonio da humanidade a unha comarca como esta. Por lo tanto, xa non é un tema económico, é un tema social, é un tema medioambiental e, sobre todo, é un tema de salvaguardar unha comarca e unha provincia. E é un problema transversal. Non só afecta a 400 viticultores que nestes momentos teñen o problema ao anuncio de que non se lles vai a recoller uva. É un problema que afecta o conxunto da sociedade da comarca e que, por lo tanto, necesita que aqueles que teñen a competencia e que teñen a capacidade de facelo, porque son os que teñen dotación presupuestaria, que a Xunta de Galicia dé un paso adiante e solucione dunha vez por todas de forma inmediata o problema. Temos tempo, temos capacidade e, sobre todo, teñen a parte económica, que é o que necesitamos para resolver en primeira instancia este problema. Ahora que imos facer é subir arriba, temos unha entrevista co presidente do Consello Regulador e despois anunciaremos. Isto non é máis que a primeira das convocatorias, a primeira das medidas, a primeira concentración. O vindeiro viernes, e nesta semana que ven non hai solucións, imos a convocar unha concentración diante da Xunta de Galicia, da sede da Xunta de Galicia en Lugo, e esperemos que recapacite quen ten a obriga de dar salida e solución, que é a Xunta de Galicia, encabezado polo seu presidente Rueda.